O programa Reacciona supuso para Dimensiona abrir novos horizontes. Son María Fernández, son administradora, a financiera, a responsable de negocio e a que xestiona as persoas en Dimensiona. Pero, sobre todo, son unha máis do equipo. Dimensiona é unha empresa TIC galega creada en Santiago de Compostela no ano 2000. Somos unha organización horizontal, formada por un equipo estable de profesionais con perfil técnico e amplia experiencia no sector. Actualmente somos 9 traballadores. A implicación en cada proxecto, a proximidade, o esforzo permanente de aprendizaxe e adaptación, unido ao bo trato e atención ao cliente e a nosa estrategia de negocio. Formamos parte de Agasol, creemos nas oportunidades e beneficios que proporciona o software libre. Facer unha parada no camiño para analizar o que estábamos facendo e onde dirixirnos era algo que estaba na miña cabeza e na do resto de socios desde facía algún tempo. Pero o traballo diario e a inversión económica que necesitábamos acababa pesando máis e o resultado é que seguíamos coa inercia do día a día. O ano pasado, púxose en contacto con nós un axente colaborador do IGAPE para falarnos acerca dos programas Reacciona. En concreto, o programa Redefinición do Negocio axustábase á perfección no que nos levábamos tempo pensando. Así que decidimos embarcarnos no proxecto. Plantexámonos dous retos. O primeiro, coñecernos que é o que sabemos facer ben e onde podemos mellorar e que é o que nos diferencia de outras empresas. Levar 17 anos no mercado non é produto da casualidade. E o segundo reto, onde dirixirnos, definir novas liñas de negocio ou ampliar as actuais, co obxectivo de consolidar o que xa temos e diversificar, abrir novos canais, identificar necesidades emerxentes, ampliar a oferta de servizos, chegar a novos clientes e, por extensión, evolucionar o noso negocio. Grazas aos consultores que nos asesoraron, acompañaron e guiaron durante o proceso, permitindo conseguir os obxectivos que, como empresa, nos fixáramos ao comezo. A metodoloxía de traballo empregada, as sesións individuais e conxuntas foron moi enriquecedoras e productivas. Iniciativas deste tipo favorecen e facilitan a evolución do texido empresarial, clave imprescindible para o sector TIC.